iniciamos a información deportiva cunha lamentable nova. Fondo pesar no fútbol do Barbanza e na veciñanza da comarca polo falecemento de José López Martínez, máis coñecido como José o Masasista. Un home que estivo ligado ao fútbol do Barbanza durante toda a súa vida, traballando como masaxista e utilleiro en varios clubs como o Boiro, o Palmeira ou o Atlético Ribeira. Pesar no fútbol do Barbanza, que hoxe perdeu unha das súas grandes figuras, José López Martínez, José o masaxista ou José Iño. Un home entrañable querido, e sobre todo no fútbol, onde desempeñou un importante papel, como masaxista e utilleiro, pero tamén como amigo de todos os futbolistas e técnicos que pasaron polos equipos nos que prestou os seus servizos. Un destes de clubs foi o Atlético de Ribeira, ao que José estivo ligado dendo ano 75 ata a súa subilación. As mensaxes de dor non se fixeron a gardar. O Clu Cidade de Ribeira manifestaba o seu pesar nas redes sociais, dando contado gran cariño que tiña hacia unha persoa que estivo durante décadas no club. José López iniciaba a súa trasectoria no Ribeira en 1975. Xa nunca se separaría del. No 2007, o Club Ribeirense ofrecía unha calurosa homenaxe na Fieiteira. Tamén outros clubs do Barbanza, entre os que están o Boiro ou Palmeira, amosaron o seu pesar polo falecemento de López Martínez, así como o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas. José era un dos usuarios da residencia da terceira idade de Ribeira, que a pandemia golpeou duramente nesta terceira onda. Falecía esta madrugada, con 78 anos, o seu recordo perdurará sempre no fútbol ribeirense que os echora a súa marcha. Para él, este cariñoso recordo.